Paladiño, ven adrede porque por esa consideración, con Manuel María, por esa memoria feliz de que sempre nos confiaba e que nos animaba, sobre todo nos momentos máis cruéis e duros, ¿no? Eu sei da conversa que tuve con Alfonso, cando foi educación, e que naqueles momentos onde moitos aproveitaban para poñer pavos nas rodas, pois ele foi liberador deses pavos e poñer outros nas rodas e alentador daquela iniciativa popular tan bona. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Leva timón e chabella e unha rede apuradora, feita dunha lata vella, feita dunha lata vella, feita dunha lata vella. Tengo rexe granadela, parruída e rematada, que enamora mirar prela, que enamora mirar prela, que enamora mirar prela. O meu arado é tan feito que podido suspender, labradiosa barbeito, labradiosa barbeito, labradiosa barbeito. Deixe xa quedar de estreno o meu arado arador, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno. E non sei onde ir, buscar os máis que preciso, buscar os máis para xuntir, buscar os máis para xuntir, buscar os máis para xuntir. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Adiante e outro atrás. Falaba antes Alfonso, e xa se veu aquí, que aquela movilización xusta e necesaria, xusta e necesaria porque con eses detalles que logo esquecemos ao cabo do tempo, eses detalles revelannos que estamos indefensos diante da podremia das autoridades. Xeralmente señan que enseñan, que enmandan, e que en manda estamos lo vendo. Así, aquel que se revela contra o desahucio vai a cárcel, aquel que provoca os desahucios, aquel que rouba manchías, nunca vai a cárcel, aquel que fai as preferentes non vai a cárcel. Por que? Porque está todo de má, e máis fanse leis para que eses señores saian beneficiados. E pensemos nos cartos que lles quitaron os funcionarios públicos da paga de Navidad. Sabedes pa onde van? Os ayuntamentos teñen que dispoñer desa partida de cartos, por exemplo, para que neste ano vayan para planes de pensións privados, é dicir, para a banca, que son os que motivaron toda esta historia. Ben, eu nestes casos quero me ver ao lado dun crego, aunque non son crente, dun crego como vos, que ao lado de ninguna outra cosa. Por que? Porque están sempre aí cando un difón. Un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus sonhos non se move, a esperanza nos teus ollos espreguiza, paran os bois e chove, e un bruar de navíos moi lonxanos se estrolla